Con nosos proxectos xirarei polo Monaso. Imos presentar os petrolíferos de Mogor. O petrolífero de Mogor terá con o laberinto de Mogor. Son unha estación rupestre situada no lugar do monte. Compónse de 3 gravados rupestres, aunque na zona existiron máis de 7 gravados rupestres, e agora mesmo en Galicia son moi escasos. Os 3 conxuntos rupestres de Mogor son os seguintes. A pedra do laberinto é un penedo de forma alongada de 5 metros por 1,5 metros. No que se ven uns sucos anchos e profundos ao redor dunha coviña con uns apéndices na parte superior. No resto da superficie da rocha hai máis combinacións circulares con coviñas no centro e círculos sinxelos, máis superficiais que o anterior. O motivo do laberinto é atípico. Coñecéndose os 5 exemplos, todos eles na provincia de Pontevedra. A pedra dos Campiños é outro penedo, xa no que os gravados son máis coidados e os sucos menos profundos. Este laberinto carece da coviña central e dos apéndices. O laberinto está moi botoso e desgastado, Polo que só pode percibirse baixo condicións de luz. A rocha está fendida, ao que afectou levemente ao suco superior do laberinto. Na analaxe dos mouros vense claramente 23 combinacións circulares ligadas por líneas curvas, multitude de coviñas, 2 laberintos, 4 círculos e un cérvido. Esta laxe era coñecida co nome da Pedra da Moura Encantada, aínda que este último casi imperceptible. Monstros marinos!